Pitiño, o poliño solitario, nun duro inverno, subiu no lombo dun mamut, porque tiña moito, moito frío. E tamén tiña moita fame. Entón, confundiu o rabo cunha espiga de trigo e picou e picou. Canta fame! Mamut descubriuno e ao ver que tiña tanta fame e frío, levouno lonxe das montañas, onde había moito trigo. Pitiño comía alegremente no trigo cando lle dixo Mamut: Teño que volver ao frío das montañas. Virei verte pronto. E Mamut marchou de novo cara as montañas nevadas. Adeus, díxolle Pitiño con voz triste. Pitiño atopou moito millo, unha maciñeira. Aquel lugar era moi bonito, pero sentíase triste porque estaba soiño. Mais ao día seguinte veu aparecer ao lonxe a Mamut. Traía dous dos seus amigos pitiños subidos no lombo. Pitiño deu mil brincos de alegría e nunca máis estivo só naquel fermoso lugar. E ademais Mamut baixaba moitas veces desde as montañas nevadas de visita para xogar e contar novas historias.